Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Estelae. Oxe, tocar rematar a nosa rolda de conversas cos voceiros parlamentarios galegos recibindo a Pedro Puy, o portavoz do PPDG na Cámara. Señor Puy, moitísimas grazas por aceptar, como fai sempre, o convite que lle facemos dende Correo de Televisión. Eu, como sempre, encantado de estar con vos. Bueno, se lle parece, empezamos falando de, de economía. O Foro Económico de Galicia ven de presentar un informe sobre o primeiro trimestre do ano que di algo preocupante, non? Di que Galicia está saindo peor da crise que o conxunto do, do Estado. Non? Dende a Xunta se insiste, facía o mesmo onte Feijó, nese mantra de que Galicia é unha comunidade moi pouco endevedada, das menos endevedadas do conxunto do Estado, pero quizáis eh, non é momento de obsesionarse co déficit, non? E de preocuparse por outras cousas. Eh, vamos a ver, en primeiro lugar, estamos a falar dun informe de coxuntura. Eh, eu creo que eh, cando se fala dun informe de coxuntura hai que ter claro que é un fotograma dunha película, e que o importante é ver a, a película e a dirección que levan as cousas ao longo de todo o recorrido. Non? Porque é verdade que, coxunturalmente, as cousas poden mudar en función de circunstancias moi concretas. Por exemplo, os datos que coñecemos e que reflicten eh, o informe de coxuntura do foro, eh, pois eh, no conxunto de España reflecten un eh, excelente comportamento do turismo e vemos que hai comunidades como Canarias ou como outras do sur, Valencia, Andalucía, que tiveron un comportamento millor como consecuencia de que o turismo ten un maior peso nas súas economías. De feito, o propio informe do foro di que en Galicia o turismo, eu creo que incluso é demasiado optimista, eh, o ben que pon a marcha o turismo uh -huh. e o peso no Producto Interior Bruto da nosa economía. Pero, en todo caso, o que quero dicir é que, como é un informe de coxuntura, pois, reflicte eh, cuestións que son coxunturais. Por exemplo, eh, reflicte o feito de que o sector industrial galego, que ten boas perspectivas en dous sectores que teñen un peso máis significativo na nosa economía, como poden ser a automoción e o naval, teñen boas perspectivas de futuro, pero o ano pasado, eh, este inicio deste ano, non é demasiado bo. Ou, por exemplo, tamén reflicten eh que noutras comunidades autónomas nas que hai un ciclo electoral, é dicir, onde os gobernos que se presentan ás eleccións aceleran un proceso de gasto que se vai a ver interrumpido polas eleccións e que despois terá que reanudar o próximo goberno, eh pois non é semellanto de Galicia, onde o gasto vai a ter, digamos, un comportamento normal non condicionado por unhas eleccións que non hai ao longo de todo o exercicio orzamentario. Por tanto, é certo que o que dio o informe en algúns aspectos eh preocupante, pero tamén de cousas que son moi positivas, que é o cuarto trimestre consecutivo de crecemento, que efectivamente se está a reducir o número de desempregados, e eu bueno, pois eh estamos todos alertas por eses datos, pero tamén os poñemos nunha eh perspectiva, porque ao final o que importa estes informes é eh, que que leccións estran deles, non? E hai un debate que o que vos te dedí eh, no que eh, que representa o foro na presentación dese informe, eu comparto. É certo que hai un problema, eu creo que non é xusto o goberno de España cando non distribúe o déficit tendo en conta unha diferencia entre quenes cumpriron e non cumpriron. Uh -huh. Eh, o caso de bueno, comunidades que levan anos incumprindo e se lle siguen dando facilidades financieras eh, afortunadamente, gracias tamén a asistións da xunta, non é idénticas as que nos dan a nós, pero é certo que hai comunidades que incumpren sistemáticamente e que non teñen unha, digamos, unha sanción, ou dito de outra maneira, as que cumprimos non temos un premio, ese é un debate que é correcto, que é certo, que Galicia eh, tentou, conseguido eh, conseguiu en parte, pero que debería de presionar máis para recibir o trato que se merece por ter cumprido, pero tamén é certo que o problema do déficit é un problema que, que se traduce en maior carga de débeda e, efectivamente, como estamos comprobando en administracións máis endebedada que a galega, en cargas para o futuro que poden achegar en algún momento a restringir moito gasto eh, no futuro, o gasto público. Por lo tanto, Nesa parte eu non estou tan de acordo con esa precisión exacta de que hai que endevedarse máis e ter máis déficit para que a economía medre máis pero sí que é certo que no que é o reparto do déficit e como se trata as comunidades que cumprimos, o goberno de Estado creo que debería de ter primado máis aquelas que cumpriron. Unha maior sensibilidade, sí, que a, Correcto. que a demostrada. Entón, cree que María ese titular, non que foi o, o co que nos quedamos, non o informe pois tamén ten cousas positivas. O informe, como é un informe de coxuntura, feito por xente que coñece as cifras que manexa, é unha foto, insisto, dunha película, mm que o que nos está contando é que a economía galega está medrando, está a facer cunhas condicións eh, por exemplo, non que atinxe as finanzas públicas máis saneadas que outras comunidades autónomas, sabemos que o que incide nesa foto do momento eh, ten perspectivas de millora conforme vayan cumprindo os proxectos que ten Citroën para a Factoría de Vigo, ou conforme se vayan materializando os contratos eh, dos distintos asteleiros, etc. Entón, eu considero que a foto neste momento eh, colle eh, un pouco máis retrasados, pero estou seguro de que ao final do proceso eh, Galicia vai estar eh, porque é unha economía moi integrada na economía española e que máis ten moita capacidade exportadora que outra das cousas que di o informe hai unha ralentización con respecto ao ano 2013 que foi o millor nas exportacións da economía galega pero é verdade que das poucas comunidades que ten un saldo positivo é dicir que vendemos fora máis do que mercamos eh, moi significativo eh, en torno aos 2.000 millóns eh, todavía, non? non é positivo co resto de España, pero sí no conxunto, se incluímos o conxunto das economías europeas. Por lo tanto, eu creo que, que a foto eh, non é a mellor, pero sí é certo que o que dá tamén ese informe é unha película eh, que é positiva, insisto, catro trimestres seguidos medrando, por tanto, eso técnicamente é que, ainda que hai crise, non hai recesión económica, uh -huh e se está creando emprego, ainda que a taxas reducidas, porque tamén o medre é reducido, pero eu confío en que, insisto, conforme vayan evoluindo as cousas, a economía galega vai acadar unha taxa de crecemento semellante a prevista pola xunta e semellante a española. Vexo que é optimista e que, que cree que as perspectivas eh, para este 2015 son boas, o que falta é que eh, eso chegue tamén, esa mellora chegue aos fogares non? e as pequenas empresas, eso parece que se ralentiza demasiado, non, non, non acabamos de velo, non? a situación segue no, sigue sendo moi preocupante en moitos fogares. Ver, o que é certo é que o que non vamos a ver, e probablemente esta xeración e a próxima non o volverá a ver, é unha taxa de crecemento da riqueza semellante a que tivemos antes da crise, porque estivo baseada nun crecemento dunha burbulla inmobiliaria que xenerou unha explosión de actividade que despois vimos que era contraproducente, vendo os efectos agora da crise, non? Eh, entón, tendo isto en conta, o que si sí é certo é que eh, pouco a pouco eh as familias xa empezan a notar Eh, eh, como sabemos, índices de confianza están evoluindo moi positivamente. O último índice de confianza do consumidor en España e Galicia subiu considerablemente o estamos a ver por determinados comportamentos da cidadanía, por exemplo, a, a compra de vehículos a motor, que estaba moi, moi caída, que o bueno, tivo que facer un plan PIB para impulsala, e que agora comeza a ter tasas tamén significativas de crecemento. Bueno, ao final falamos de grandes números porque son agregados, pero que hai detrás deses grandes números son persoas que lle perden o medo a meterse na compra dun coche, ou que lle perden o medo a outras actividades de consumo, que tamén medra en Galicia, non tanto como en España, pero que tamén medra, o cal que quer decir que se está recuperando eh, a confianza. E cando falamos de que hai pois un número de eh afiliados á Seguridade Social que medrou no último ano, eh, en torno a casi 20.000 personas, pois son persoas que están cotizando a Seguridade Social e que antes non o facían. Non, por lo tanto, eu creo que é eh, certo que hai unha certa confusión entre as grandes cifras e a e a situación de cada quen pero tamén é certo que as grandes cifras son a suma da situación de, de todos os que conformamos unha sociedade e, polo tanto, é certo que as cousas tamén están mudando nese ámbito máis personal eh, de moitas personas. Posiblemente a moitas ainda non chegara, é iso que temos que procurar, que siga crecendo o traballo para que haxa máis emprego e, polo tanto, estes efectos tan perniciosos eh, da crise pois se vayan superando con tempo, pero o certo é que se empezan a chegar tamén. E agora que se aproximan as eleccións, quizáis tamén unha tarefa pendente do PP é amosar unha maior sensibilidade, non? Eh, con colectivos desfavorecidos, eh, agora que parece que as cousas empezan a mellorar, non? Ese tamén unha das materias eu creo pendentes. Que, eu creo que iso non se perdeu nunca. E permito discrepar dese de plantexamento. E, eh a Xunta de Galicia, por exemplo, eh, ten 2.000 millóns de euros, ten 8.500 millóns de euros de orzamento, e hai, antes da crise andaba por los 10.500, en números redondos. ¿no? Eso implica que hai que reducir o gasto, porque senón, efectivamente, entramos outra vez no círculo de pedir prestado para pa seguir gastando, e despois hai que devolverlo. Non? Eh, ben, con eses cartos eh, houbo que reducir, Eh, moitas partidas houbo algunhas que sufriron máis. Por exemplo, o investimento, aínda que Galicia é a terceira comunidade autónoma que ten maior taxa de, de investimento público, o investimento caeu en todas as administracións. Tamén por iso hai que valorar algúns esforzos, como os que se están a facer coa AVE Galego, etc. Pero o certo é que o investimento caeu moito, caeron moito outro tipo de actividades de promoción económica, a actividade subvencional da xunta diminuiu moitísimo máis do que diminuíron os servicios sociais. De la Asunta en Galicia desde el año 2009 está abriendo plazas de gardería, está abriendo plazas en materia social para personas mayores, plazas de día, plazas de, de residencias de tercera edad. Está eh, conseguiendo mantener, eh, incluso ampliar... eh a polémica que houve sobre quen ten dereito á de asistencia sanitaria, desde o primeiro momento en Galicia non se excluíron os colectivos que sí. se lle a nivel de España. Eu creo que en Galicia estamos coas taxas universitarias máis baixas do conxunto de España. Eh todo iso é un componente social que está aí desde o primeiro día. É certo que hai menos recursos, é certo que se gasta tamén menos en sanidade, menos en educación, eh posiblemente en asuntos sociais non se gaste menos, incluso que ten medrado o número de persoas asistidas na dependencia, etcétera pero é certo que a caída do gasto social da xunta caeu moitísimo menos porcentualmente do que caeron o resto das partidas de gasto, especialmente as de gasto non productivo. A reducción de consellerías, de gabinetes, etc., eh, pois, eh, altos cargos casi chega a metade dos que había antes da crise con outro goberno. Non? Por lo tanto, eu creo que se está facendo un grande esforzo por manter a esencia do estado de benestar. Eu sempre digo, porque a veces a xente non o ve, non? Eh, en estes momentos, en toda Europa, só hai tres países na que os seus cidadanes non pagan por ir ao médico. Decir, en calquer país de Europa, se si un vai a asistencia primaria, ou médico de cabeceira, ou vai a unha urxencia ao hospital, lle cobran por esa asistencia sanitaria. Hai tres países onde iso non se fai, que son Dinamarca, o Reino Unido e España. Pero moitos que non o facían antes, como Portugal, comenzaron a facelo a raíz da intervención que o goberno de Mariano Rojoi evitou eh, no ano 2012. Non? Por tanto, eso de que non nos preocupamos polos colectivos máis necesitados, eu creo que é certo que o gasto é menor, no conxunto do gasto, pero é certo que onde se priorizou especialmente na xunta, que ten máis competencias nesa materia, o gasto social foi en moitas das comunidades autónomas que gobernamos, e moi especificamente na galega. Bueno, imagino que esas mensaxes que vostede lanzaba agora tamén se van repetir un pouco nesta precampaña, campaña electoral antes das municipais do 24 de maio, que o asunto do que quero falar porque tamén o que marca a actualidade estes días, senón eh, non pode ser de outra maneira. O escenario está moi aberto, o único que parece claro que vai costar moito a maioría absoluta, non, a lo menos nas cidades, porque o voto está ou parece que vai estar certamente moi fragmentado, non? Vostede que análise así a priori fai destes de, de destes comicios, no que atinse, por exemplo, o partido Popular. Eu creo que o Partido Popular vai a estes comicios eh, fundamentalmente cunha oferta que, entre outras cousas, é unha oferta de estabilidade nos gobernos municipais eh, porque eh, é verdade estamos a comprobalo noutras eleccións recentes cando se divide moito a representación e non hai, digamos, un, un gañador claro que ten capacidade de gobernar as dificultades que hai de poñer en marcha unha investidura, é o caso andaluz. Mm. Eu creo que o primeiro que ofrecemos é unha estabilidade... Lembre que estamos en Santiago, e eh? logo falamos da nosa situación sí, aquí, que, na, que na nosa súbe, cidade. Que a sú xenera moita... Eu creo que xenera ademais tamén confianza, e permite que a xestión se xa mellor, e permite que se paguen as facturas antes eh Galicia está moi por baixo tamén da media eh do conxunto das comunidades autónomas. Entón, o primeiro que que creo que o Partido Popular ofrece é unha oferta de estabilidade fronte, bueno, pois a opcións moi lexítimas que son moi contradictorias entre elas e que probablemente, como tamén vimos noutros concellos, pois levan a certa parálise. Mencionaba Santiago, Santiago todos os anos nesta legislatura aprobou os seus orzamentos e os executou noutras nas que había pactos por exemplo, Lugo, por exemplo, Urense a ruptura deses pactos de goberno levou a que os orzamentos se prorrogasen eso evidentemente dificulta moito a xestión municipal, eso se traduce para o cidadán da P, pois pues, en que as obras vayan máis lentas, en que, en que cando selle suministra un ben ao Concello se tarde máis en cobrar etcétera, etcétera uh -huh. eh, Bueno, en todo caso, eh, a hora de falar de Santiago, non se pode dicir que houbera estabilidade nesta legislatura, non? Eso Depende algo que... o que entendamos por estabilidade certo que houbo... A marxe de orzamentos aprobados, houbo, que é certo. Houbo estabilidade no que, foi, imaxe, eh? no que foi o goberno e a aplicación dun programa e as cousas que se fixeron, o que si é certo que houbo moita inestabilidade por causas en algún, en algún caso relevante, completamente alleas ao propio Partido Popular, que viñeron dadas de fora, por accións ou ben de outros poderes, ou ben por erros que fora do propio Concello cometer a alguna persona que o abandonou despois eh, o certo é que ao longo de todo este tempo, e insisto, eh, como exemplo máximo, a eh, aprobación dos orzamentos e a execución se fixo cousa que non conseguiron outros concellos nos que tamén houbo incidentes deste estilo, sin esa gravedade, porque o caso de Santiago foi especialmente peculiar eh, no que... No que eh, é o, é a, e a relación entre a xustiza e o poder político, pero o que é certo é que en Santiago houbo houbo eh, unha crise no que era o goberno municipal, insisto, en ocasións por reaccións alleas ao propio Partido Popular, e eh, a, súa, a súa xestión, o que si sí é certo que houbo estabilidade eh, no que foron as políticas que se aplicaron ao longo destes anos. Bueno, como está vendo, xa que falamos de Compostela a Agustín Hernández, eh, antes un dos conselleiros fortes do goberno da xunta, agora, dende aí nove meses, alcalde e candidato do partido nestas eleccións do 24 de maio. Eu, eu creo que Agustín Hernández, e máis creo que é unha percepción que é compartida por moitos compostelans, que a min eh, hai, hai algún tempo antes de que Agustín Hernández collera as rendas, pois mesmo pola rúa me decían, home, isto non pode seguir así, precisamente por aqueles incidentes eh, con relación aos concelleiros que forman parte da Corporación Municipal ao inicio da legislatura. Tamén o metían a moitas quinielas. Eh, e, sin embargo, embargo, e, sin embargo e, sin embargo eh, agora o que percibo na rúa é exactamente o contrario, non? de que é unha persona seria, é unha persona moi afable, e o que a xente eso percibe o, eh, en, primeira, eh, en primeira liña o, o, vendo a Agustín pola rúa, O que se é certo que eu que coñezo e traballei con Agustín é que é unha persona é un enxeñeiro e ten unha mentalidade eh, de, de organización e planificación que eu creo que lle vai a vir e lle está vindo moi ben a Santiago, tanto de organización e planificación, do funcionamento dos servicios municipais, como do que é o concepto de cidade que quere desenvolver nos vindeiros anos. Vostede creen, entón, que ten opción o Partido Popular de revalidar a maioría absoluta mal a todo o que pasou nesta legislatura tan complicada, complicadísima? Eu, eu creo que, que Agustín, por suposto, que ten unhas opcións claras de seguir sendo alcalde, e, ademais, creo eh, que de verdade sería a mellor opción para Compostela. Fronte, por exemplo, a un goberno eh, tripartito, imaginemos, Compostela, Berta, PSOE, Venegán. É que non, non sabemos, como vosté de día, hai que imaginar, porque non sabemos que é o que pode xurdir, dado, efectivamente, entre outras cousas, a fractura que hai na propia esquerda, que presenta moitas veces as mesmas persoas con distintas marcas pero que en todo caso efectivamente sufriu nos últimos anos un proceso de división moi acentuado. A estas eleccións chegamos que a operación Pokémon aínda en fase de instrucción, pero sí con dúas cuestións xa finiquitadas, non? pensando tamén en Compostela, eh, por unha banda a investigación en relación ca deputada Paula Prado, é eh, deputada efectivamente no Parlamento, pero foi concellera aquí en Compostela, e de feito pois, se investigaban eh, feitos durante a súa etapa como, como edil, bueno, xo queda eh, finiquitado, non hai indicios de delicto dende a xustiza, e logo xa tamén a cuestión dos sete exconcelleros inhabilitados absolvidos en, en segunda instrucción instancia. Imagino que as dúas noticias serían para vostede eh, moi satisfactorias. Non sei se si, si, lle sorprenderon algunha ou outra ou, ou, que se produzan xusto antes tamén das eleccións. Satisfactorias non poden ser despois de dúas consecuencias políticas, e mesmo personais, eh, algúns dos concellais e, algo, e Paula, que compañeira no Parlamento de Galicia, son personas próximas e vimos as consecuencias deste proceso eh, na, propia, na propia familia e nas propias personas. Por tanto, satisfacción non pode haber nunca. Non? Eu que creo que destes casos o que debemos de aprender todos, eu creo que nós, desde o Grupo Parlamentario Popular, aí podemos decir con claridade que falamos co exemplo, Eh, creemos que o que temos é que ser respetuosos coa xustiza, os partidos políticos hai ocasións nas que teñen unha certeza de que se produzo, que se, se produciu ou que alguén fixo algo claramente incompatible co exercicio dun cargo público e hai casos de personas que están procesadas e confesan, e polo tanto nese ese caso é evidente, e con independencia de que se abra xuizo oral, estas personas teñen que abandonar o caso público, o cargo público, E hai outros casos nos que non hai esa evidencia, mesmo a persona te explica ou manifesta ou, ou fai público o que fixo, como é o caso dos sete concellos de Santiago, onde todos sabíamos que era o que pasaba, e o único que quedaba pendente era cal era a valoración xurídica daquele acordo municipal, Bueno, o que temos que facer todos é ser moi respetuosos coa situación de, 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 de persona que está sendo investigada e, polo tanto, que non está condenada, esperar a que hace unha sentencia judicial e actuar en consecuencia. Non? Eu creo que esa é a grande elección e creo que a segunda grande elección é que despois do tormento que viviron estas personas no plano individual, cando agora se demostra que son inocentes desde todo punto de vista, eh, pois non vir cunha segunda condena, que é a condena das responsabilidades políticas. Porque se unha persona ten que abandonar un cargo público porque fixo algo que é penalmente reprobable e non o fixo, non ten que asumir ninguna responsabilidade política. Eu creo que non se pode pedir unha responsabilidade política a alguén por tomar un acordo que está informado favorablemente polo secretario do Concello e que un xuiz dixo que ademais é perfectamente legal. Por lo tanto, eu creo que deberíamos todos aprender porque é certo que falar sobre presuncións de culpabilidade eh, pois pode levar a unha situación eh, completamente irrespirable no ámbito político, eso non é bon, nin para os que xercen os cargos públicos, nin para a sociedade, porque ao final iso o único que xenera é crispación, e xenera inestabilidade e xenera problemas ao conxunto da sociedade. Vostede cree que sería bo que a candidatura do Partido Popular, que ainda non coñecemos, coñecemos <coughs> la semana que ven, incluíra algún ou algúns deses ex-concelleiros inhabilitados logo absolvidos? Eu creo que é bon que os que formen parte da candidatura do Partido Popular en Santiago, como en calquera vila, sexan personas que compartan o proxecto eh, do candidato á alcaldía, neste caso o proxecto de Agustín, que debe de sentirse libre para formar un equipo eh, de goberno da cidade de Santiago, e eh, tamén, evidentemente, habería que saber que o que opinan estas personas, porque algunhas delas... Alguna non lle quedaría ganas, Algunhas despois desta experiencia, coñecendo ademais ou sabendo a ilusión co que comenzaron, porque prácticamente todos eran novos non na, na actividade pública, e seguro que algún deles non lle quedou moitas ganas de repetir. Non? Pero, en todo caso, eu creo que as listas eh, sobre todo como en Santiago, onde o máis probable que Agustín teña capacidade de seguir gobernando, que debe facer un equipo cohesionado que comparte o seu proxecto e que se xa representativo do conxunto da cidade. Eu estou seguro que Agustín Hernández está traballando nese proxecto. Bueno, no caso de Paula Prado, ela volve á dirección do Partido Popular, pero claro, ela era voceira e agora pues, ese posto xa non o vai desempeñar. Non? Eh, Miguel Tellado, o responsable da portavocía. Non? É dicir que, de algún xeito, hai un dano Pois, é, irreparable neste momento. Sempre o hai, sobre todo porque un dano a imaxe, é un dano experimentado non só pola persona, sino moitas veces por personas achegadas, non? E, en todo caso, o que si é certo é que Paula Prado desempeña labores importantes no Grupo Parlamentario Popular, e a portavoz que leva todas as materias relacionadas coa vicepresidencia da Xunta, e mesmo algunha máis, como, por exemplo, os temas de función pública, e eh, vai a seguir desenvolvendo esa actividade que, insisto, é das portavocías máis relevantes que hai no grupo parlamentario, eh, como ata agora, e ademais o fai eh, moi ben, e eh, polo tanto, eso é o que, o que en principio eh, ten Paula Prado por diante. Eh, veño xusto de falar con ela, estaba rematando a ponencia que está elaborando nada menos que a Lei de Emprego Público de Galicia, Portanto, Paula aos nosos efectos está facendo un traballo eh, moi importante no grupo parlamentario e eh, por tanto de aí o único que pode pois é o que o partido de la queira non? Bueno, temos mil temas pero non teño eu tempo así que rapidamente unha cuestión que se comentaba moito esta semana o futuro de Feijó que parece que hai continuamente quinielas que o sitúan fora de Galicia non? E, en Madrid E non acertan eh, nunca eh, eh, quinielas que non acertan Non sei se cree que quedan xa zanxados todos o ruxe ruxe eh, que afirmación del, non? De que vai seguir aquí en Galicia. Exactamente, el, el xa o dixo, polo tanto, non hai máis que en uh -huh. Bueno, últimamente o Parlamento non nos dá moitos titulares, non? En contraste con, con outros momentos, non? Que parecía que había moita máis crispación. Está cousa máis tranquila na Cámara ou é só a apariencia? Están os grupos pensando nas eleccións e por eso está cousa máis tranquila? Ou que? É, é certo que cando hai eleccións, parte da actividade política non é na unha cámara que desempeña un papel máis relevante cando non hai eleccións, certamente, polo menos desde o punto de vista da proxección mediática, eu tamén creo, o teño para min, que ás veces é que nos imos acostumando, cousa que non é demasiado boa, a determinados comportamentos na cámara que eu creo que non, que non son adecuados para o que representa a propia cámara. Eu creo que en liñas xerais eh todos deberemos pensando no que representa o propio Parlamento e con independencia do que da mensaxe política que queramos transmitir, eh ter coidado, coidar, mimar o que é a institución. Sempre se fala de que non hai acordo no no Parlamento, de que faltan consensos, esta semana houbo un, non? Acéptábase por unanimidade unha, unha proposta do BNG na que se pide pois un cambios no financiamento dos concellos, que reciba máis cartos os mm. eh, concellos galegos, non? Creo que o propio BNG quedou sorprendido, non? Porque o PP apoiar esa, bueno, esa iniciativa. Bueno, veces isto eh, é é unha cuestión eh outra vez somos o mesmo de que dicíamos antes, non? Os grandes números reflicten distintas realidades, pero que que son realidades que existen. Eu creo que aproximadamente a metade das iniciativas de impulso ao goberno que van á comisión no pleno distinto, porque sí. tamén hai máis impacto foi mediático. En comisión, mediático efectivamente, sí. Eh, máis ou menos a metade nunca son aprobadas só co grupo popular. É dicir que normalmente son froito de transaccións e eh, en en un bon número porcentual das iniciativas teñen eh, un apoio un apoio pois pues, prácticamente ou a unanimidade, non? Este foi un acordo, efectivamente, no que eh, o bloque retirou unha parte da súa proposta e votamos a segunda, que basicamente o que di é que os concellos deben de ter na reforma do Estado do, do financiamento municipal máis recursos, que ese recursos de participación nos ingresos no Estado se dean aos concellos a través da xunta e ao mesmo tempo que se teñan en conta nese reparto circunstancias que encarecen o custo de servicios municipais como poden ser o envellecemento ou a dispersión da poboación. Uh -huh. E que nos agarda para o que queda de período de sesións? Porque as eleccións supoño que paralizan un pouco a actividade, non? Non é a nosa intención, Ainda que non non é a nosa intención como lle acabo de decir, pois está tramitando unha, unha batería de leis bastante importantes, a lei de emprego público, nos acabamos de registrar unha lei para a prevención da corrupción a través do Consello de contas, que creo que é unha rei, eh, xa entrada de desenvolvemento estatutario, unha lei eh, tamén importante, acabamos de presentar outra lei de participación cidadana na Cámara, vai a vir a lei de transparencia que xa aprobou o Consello da Xunta, por tanto, a eh, actividade parlamentaria vai a seguir e sobre iso pois teremos tamén os que estamos eh, na na cousa pública pois que participar e axudar os compañeiros que compiten nas eleccións municipais, pero o certo é que a legislatura en Galicia remata eh dentro de ano e medio, polo tanto eh queda moito por facer e non se pode parar o traballo parlamentario. Niso da campaña vostede tocalle moito Acompañaros, digo, porque igual os poden eximir un pouco, ¿no? tendo en conta que terá traballo na, na Cámara, máis que o mellor outros, outros compañeros ou dirixentes do partido. ¿no? Faise o que se pode, o que lle piden a un e o que corpo aguanta. Lógicamente, mesmo temos varios diputados que compiten polas alcaldías das súas vilas, eu, como sempre estou a disposición do que o partido na campaña planifique e que se xa posible, tanto pola xenda parlamentaria como polo aguante físico, eso é o que hai. Bueno, pois pues veremos, eh, iremos eh, efectivamente seguindo esa campaña, eh, agarramos velo por aquí, eh, bueno, pues, eh, comezo o próximo período de sesións, eh, que seguro que acepta, como a sempre, o convite que lle facemos. Estarei encantado, gracias. Moitísimas gracias por acompañarnos, despedimos a Pedro Puyo, voceiro parlamentario do PPDG. a todos moitísimas gracias por seguirnos unha semana e máis, e volvemos dentro de sete días para conversar, como facemos sempre, cos protagonistas da actualidade.